Ben, comentábamos outro día un pouco os pormenores deste proxecto de saneamiento, incluso desta expropiación, e explicábamos as particularidades da finca en cuestión en canto a titularidade no catastro e demais, pero, bueno, cuestión que agora non imos tampouco xa a repetir de novo. É unha zona en donde, bueno, é certo que longamente se ven demandando saneamiento, entendemos que ademais esta expropiación vai a ser rápida, se non xurdira, bueno, calquer outro inconveniente, que para eso, bueno, se falla a exposición pública e demais, por si, bueno, se houberan dúbidas, sobre todo en canto á titularidade da finca en cuestión, que é un cachiño que xa a día de hoxe está libre, digamos, de calquer, bueno, de todo, prácticamente, excepto dun mojón indicativo da estrada da Xunta. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, perdón, estamos falando, da zona colindante á panadería de Fiobre. Nada, igual que este acatreo é unha desas propostas de demanda dos veciños que tamén hai noutras parroquias, nos parece ben que se faga como xa dixemos no seu día. Co tema da expropiación, nada, además é un anaco que non pita nin corta. E ojalá se solvente pronto para darlle máis salida a esta e quizás a outras parroquias máis, se veñen máis cosas desta. Ten a palabra o vocero do BNG. Nada que apuntar, nada, non se voto que se fa. Ten a palabra o vocero alternativo aos veciños. Sí, bueno, xa falado outro día. Un mojón é unha cerdeira. Pero bueno, que ademais limpan os en teoría donos. Os en teoría donos, efectivamente. Nada, voto favorable. Ben, polo tanto, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O terceiro punto é a subvención da xestión compartida de orientadora laboral. Ben, a Comisión Informativa, en sesión do 25 de febreiro de 2021, ditaminou favorablemente, por unanimidade de votos a favor, propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Vista a orde de 23 de decembro de 2020 da Consellería de Emprego e Igualdade, pola que se estableceron as bases reguladoras e a convocatoria pública para a concesión de subvencións para a contratación de persoal técnico para a realización de actividades de orientación laboral no exercicio de 2021, publicado no Diario Oficial de Galicia do número 27 do 10 de febreiro de 2021, considerando que o Concello de Bergondo ven prestando de xeito compartido co Concello de Abegondo as actividades de orientación laboral e dado o resultado satisfactorio da xestión conxunta das subvencións en exercicios pasados, esta alcaldía considera convinte continuar coa prestación do mesmo e pretendemos concorrer ás axudas para elo. A legislación aplicable a que se menciona na proposta. Este Concello de Agrupación ao Concello de Begondo pretende concorrer a convocatoria pública para a concesión de subvencións para a contratación de persoal técnico para a realización de actividades de orientación laboral no exercicio 2021 e pretende desenvolver agrupadamente as actividades de orientación laboral descritas no artigo 3 da Orde Reguladora. A agrupación de concellos debe ser regulada mediante un convenio de colaboración cuxo obxecto sexa o desenvolvemento conxunto dos proxectos e que conteña o seguinte contido mínimo: as achegas económicas e os compromisos de execución asumidos polos concellos agrupados, o compromiso solidario de execución do proxecto e de aplicación solidaria da subvención, nomeamento de persoa representante ou apoderada única da agrupación, de acordo co exixido no artigo 8.3 infine da Lei de Subvencións de Galicia. En aras a optar a solicitude da demanda de subvención, esta alcaldía propón ao Pleno do Concello a adopción do seguinte acordo. Primeiro, acordar a presentación dunha solicitude de subvención ao veiro da antedita orde o 23 de decembro de 2020 da Consellería de Emprego e Igualdade, pola que se establecen as bases reguladoras da convocatoria pública para a concesión de subvencións para a contratación de persoal técnico para a realización de actividades de orientación laboral no exercicio de 2021. Segundo, agruparse co Concello de Abegondo só para os efectos da solicitude dunha subvención ao veiro da orde indicada. En virtude disto, asinase un convenio por efecto cuxo texto se transcribe como anexo do presente acordo. Terceiro, que o Concello de Bergondo acepta as condicións de financiamento e demais requisitos establecidos na citada orde. Cuarto, acordar o nomeamento do alcalde de Abegondo como representante con poder suficiente para cumprir os deberes que como entidade beneficiaria corresponde á agrupación de concellos e que actuará como coordinador, interlocutor, perceptor e justificador da axuda. O Concello de Abegondo como peticionario será quen reciba o importe da achega económica e quen deberá presentar a documentación para o pagamento e justificación de bendita axuda. Quinto, acordos de compromiso solidario de execución e de aplicación solidaria da subvención. E sexto, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e do correspondente expediente. Ben, pois
Esta é unha subvención a que se ven concurrindo dende hai xa bastantes anos e froito dela pois podemos tamén dispor no noso concello dunha orientadora neste caso laboral. O feito de vir a pleno é porque ten que ser o pleno que en acorde con este convenio de agrupación por ser esta posibilidade a que xa hai anos pois a Xunta pois decidiu para que concellos que non podíamos por si solos poder concorrer a esta subvención o poidéramos facer e polo tanto dado que esta nos entra en plazo para poder presentarse e tendo este pleno o traemos. Eu digo porque recentemente temos solicitado tamén outra subvención en agrupación tamén para o servicio de atención temperá e esta mesma, pois, a mellor noutro ano, pois, os prazos non coinciden os prazos de presentar a subvención cos prazos en onde podemos ter os plenos, non? Bueno, saben vostedes que o servicio, bueno, pois, prácticamente ben dado polas propias condicións que marca o servicio de emprego e as citas e demais, pero que aínda así tamén se deriva persoal desde o noso servicio de emprego aquí municipal e que se presta físicamente, agora xa física, virtualmente, etcétera, pero cando é físicamente, pois é no edificio de usos múltiples que está sito no polígono de Bergondo. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Nada que alegar, nada que decir desto con respecto a outros anos. O único que si lle pido é que se dea máis publicidade ao feito de que temos este persoal, máis que nada porque actualmente, co cierre de enero, temos 393 veciños no paro, 16 menos co ano pasado, o que supón ahora mesmo un 13,86. Entonces, sería bo que toda a xente que está nesta situación, por desgracia, coñezca que temos unha orientadora, porque me dá que non todo o mundo o coñece. Bueno, sobre todo, como lles decía, é un servicio que case sempre vai con citas que o propio servicio de emprego, é dicir, quen está anotado no servicio de emprego precisamente xa é o propio servicio quen lle dá a cita para acudir ao orientadora laboral. Entonces, quen está en demanda de emprego habitualmente coñece o servicio porque ademais o citan con esta persoa, pero bueno, en todo caso máis publicidade para estas cuestións tampouco. Mas que nada, porque o ano pasado tuvemos a cerre do ano pasado 409 desempregados, este ano xa arrancamos con 393, sería bo e probablemente cas circunstancias e co que está caendo, pois como en todos os sitios, bueno, pois a cousa non vai a mellor, por desgraza. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, parecenos un servizo importante que ven funcionando ben, por tanto o noso voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, voto favorable. Ben, polo tanto, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobado por unanimidade. O punto número 4 é a agrupación voluntaria para o sostemento en común do posto de tesorería. Ben, a Comisión Informativa, na citada substancia 25 de febrero de 2021, ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Considerando que os artigos 165 a 167 da Lei da Administración Local de Galicia prevén a agrupación para o sostemento común dos postos reservados a funcionarios con habilitación de carácter nacional e que o artigo 14 do Real Decreto 128 de 16 de marzo de 2018 polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da Administración Local con habilitación de carácter nacional establece no seu punto terceiro que las entidades cuyas secretaría esté clasificada en clase segunda y tercera podrán agruparse entre sí para el sostenimiento en común de un puesto único de tesorería al que corresponderá la responsabilidad administrativa de las funciones propias de este puesto de trabajo en todos los municipios agrupados, y considerando el desenvolvemento da citada previsión legal nos artigos 12 a 13 do Decreto 49 de 26 de febreiro de 2009 sobre o exercicio das competencias da Comunidade Autónoma de Galicia respecto aos funcionarios con habilitación de carácter estatal que permite a agrupación voluntaria de municipios cuxas secretarías sexa de clase segunda para o sostenimento común do posto de tesorería, atendendo a normativa básica correspondente ás corporacións locais ás corporacións locais realizar as modificacións necesarias para que o posto de tesorería se clasifique pola Comunidade Autónoma como posto reservado a subescala correspondente da escala de funcionarios da Administración Local con habilitación de carácter nacional,
debendo procederse á creación ou modificación do posto de tesoureiro ou tesoureira polo pleno corporativo, previa a dotación orzamentaria correspondente de conformidade co procedimento establecido pola legislación de réxime local autonómica, a cal deberá aprobar a clasificación do posto e a súa inscripción no registro de posto de funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional. Por acordo plenario do 11 de novembro de 2020, resolveuse iniciar o expediente de creación dunha agrupación voluntaria intermunicipal co obxecto de soster en común o posto de tesoureiro ou tesoureira cos concellos de Abegondo e Carral, remitindo este acordo aos concellos indicados e nomeando a alcaldesa como representante do Concello de Abegondo na comisión paritaria encargada de elaborar os estatutos que rexeran a agrupación. Con data 16 de novembro de 2020, xuntouse a comisión paritaria e elaborou o texto definitivo de estatutos que rexeran a citada agrupación e, por acordo plenario do 26 de novembro de 2020, resolveuse incoar o expediente para a constitución da ocupación voluntaria dos concellos de Bergondo, Abegondo e Carral para o mantemento común do posto de tesourería, designar a alcaldesa presidente, primeiro tenente de alcalde, segundo tenente de alcalde como representantes do Concello de Bergondo na Xunta Administrativa da agrupación, aprobar inicialmente o proxecto de estatutos da agrupación que se detalla a continuación e someter o expediente a información pública durante o prazo dun mes mediante a publicación no Boletín Oficial da Provincia e solicitar informe á Deputación Provincial e a Delegación de Goberno da Comunidade Autónoma. Tales informes deberían ser emitidos no prazo un mes a partir da súa solicitude entendéndose favorables de non recibirse no referido prazo. O anuncio de información pública publicouse no Boletín Oficial da Provincia 207 de 3 de decembro e con data de febreiro de 2021 a Secretaría emitiu certificación do resultado da exposición ao público na que non se presentaron alegacións. Remitíronse as solicitudes de informe á Delegación do Goberno e á Deputación Provincial da Coruña o 19 de xaneiro de 2021 e con data 20 de xaneiro de 2021 recibise un informe favorable da Delegación do Goberno relativo á agrupación do posto de tesourería. Con data 22 de febreiro de 2021 a Secretaría certifica a non emisión de informe pola Deputación Provincial da Coruña. Con data 22 de febreiro emite o informe preceptivo de Secretaría en intervención ao expediente. En razón de todo exposto a vista a regulación existente en relación ás agrupacións voluntarias por sostemento común de postos reservados a funcionarios con habilitación de carácter nacional por parte do Real Decreto 128 de 16 de marzo de 2018 no Decreto 49 de 26 de febreiro de 2009 propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente a constitución da agrupación voluntaria dos concellos de Bergondo, Abegondo e Carral para o mantemento común do posto de tesourería. Segundo, aprobar definitivamente os estatutos da agrupación que se detallan a continuación nese punto. Terceiro, propoñer a vicepresidencia primeira e Consellería de Presidencia, Xustiza e Turismo a clasificación do posto resultante da agrupación en clase segunda reservado a funcionarios con habilitación de carácter nacional pertencentes á súa escala de intervención tesourería categoría de entrada. E cuarto, dar traslado do presente acordo de bendita Consellería xunto co expediente completo tramitado e a documentación detallada no artigo 13 do Decreto 49 de 26 de febreiro de 2009 sobre o exercicio das competencias da Comunidade Autónoma de Galicia aos efectos oportunos. Ben, bueno, pois tamén un paso máis neste procedimento que temos conxunto cos concellos de Abegondo e de Carral, co fin de que, bueno, pois un tesoreiro ou tesoreira de habilitación nacional pois poida ocupar a praza que agora xa está vacante. O seguinte punto, pois, o seguinte paso é, bueno, pois solicitar esa clasificación, explicábamos tamén outro día na comisión un pouco os pormenores, e, bueno, para que con este paso se poida incluir xa no próximo concurso que falábamos outro día, que era en outubro. Co cal, bueno, estamos falando aínda de tempo, porque o concurso en outubro e hasta marzo ou así pois non se resolvería. Por lo tanto, bueno, pois este é un paso para que dentro dun ano pois poida haber o mellor un ou unha tesoreira no Concello de Bergondo. Pero eso sí, tamén dicíamos que unha vez que feita a clasificación pois poderíamos ter a posibilidade de que se así o vísemos necesario de que poidese pois ter alguén nunha comisión de servicios ou, bueno, en algunha outra fórmula donde xa polo menos pois podemos ver opcións. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Como xa dixemos cando veo de outra vez, nós votamos a favor desta proposta. Canto antes o teñamos, creo que é mellor para todos. Sí, nos libera obviamente de carga que está tendo ahora mismo outro persoal. Ten a palabra o voceiro do BNG. En consonancia co que viñemos manifestando hasta ahora neste proceso, o noso voto vai ser abstención. Ten a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. O noso voto vai ser a favor. Por lo tanto, votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións. Enténdese aprobado por maioría.
E o quinto punto é o orzamento municipal para o ano 2021. Venga. A Comisión Informativa na xuntanza 25 de febreiro pasado ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón a plena adopción do seguinte acordo. Formado por esta alcaldía o orzamento municipal para o exercicio 2021, ao que se lle une a documentación que preceptúa o artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2 de 5 de marzo de 2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e realizada a tramitación segundo o sinalado na legislación vixente nesta materia, artigos 162 a 171 da citada lei reguladora e artigos 18 a 20 do Real Decreto 500 de 20 de abril de 1990, este informe emitido pola intervención proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o límite máximo de gasto non financiero que ascende a contía de 7.348.263,22 euros, coherente coa estabilidade orzamentaria. Segundo, aprobar inicialmente o orzamento desta entidade para o exercicio 2021, sendo a contía fixada tanto en gastos como en ingresos dun total de 6.898.875,49 euros, asignando a cada un dos capítulos as seguintes cantidades. No estado de gastos, capítulo 1, gastos de persoal, 2.185.434,33 euros. Capítulo 2, gastos en bens correntes, créditos iniciais, 3.288.210,26 euros. Capítulo 4, transferencias correntes, 347.517,42 euros. Capítulo 6, inversións reais, 1.019.513,48 euros. Capítulo 7, transferencias de capital, 34.200 euros. E capítulo 8, activos financieros, 22.000 euros. Total, 6.898.875,49 euros. No estado de ingresos, capítulo 1, impostos directos, previsións iniciais, 2.659.425,40 euros. Capítulo 2, impostos indirectos, 70.000 euros. Capítulo 3, taxas e outros ingresos, 1.319.773,52 euros. Capítulo 4, transferencias correntes, 2.550.517,5 euros. Capítulo 5, ingresos patrimoniais, 46.034,52 euros. Capítulo 7, transferencias de capital, 231.124,93 euros. Capítulo 8, activos financieros, 22.000 euros. Total, 6.898.875,49 euros. Terceiro, aprobar igualmente as bases de execución do devandito orzamento. Cuarto, aprobar a plantilla de persoal funcionario laboral segundo consta no expediente. Quinto, que se expoña ao público polo prazo de 15 días hábiles para os efectos de reclamacións consonte co preceptuado no artigo 169 da Lei de Facendas Locais. Sexto, que no suposto de que non se presentaran reclamacións contra o mesmo considerarse definitivamente aprobado, debendo cumprirse o trámite da súa publicación resumida por capítulos no Boletín Oficial da Provincia xunto coa plantilla persoal, según dispón os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781 de 8 de abril de 1976 e 169.3 da Lei Reguladora das Facendas Locais. Noutro caso, procederase de acordo co provisto no número 1 deste último artigo. E sétimo, que de conformidade co número 4 do mesmo precepto legal remítase copia do referido orzamento á Administración do Estado e á da Comunidade Autónoma. Ben, pois, antes de entrar un pouco no... explicar un pouco por riba no detalle que tamén xa se inclúe na memoria de alcaldía, un par de cuestións referidas tamén e que me gustaría tamén destacar do informe de intervención. No informe, no capítulo de gastos de persoal, é certo que se reitera como todos os anos a existencia de persoal temporal vinculado a subvencións e demais, e ao mesmo tempo se manifesta que están en procesos procedementos de estabilización de emprego temporal, e o digo tamén para que se saiba por parte tamén de todos que son cuestións que estes días xa se están debatindo nas mesas de negociación e que además van salir publicadas tamén tanto no boletín como no portal de transparencia tamén e na páxina web do Concello, referido á oferta do ano 19, a oferta pública do ano 20 e a oferta pública do ano 21 que aprobadas todas elas obviamente neste pleno. E logo unha cuestión tamén importante
e é pois que este ano bueno, o ano pasado se acordou por motivo do COVID, é dicir, nunca foi por unha cuestión pois positiva, pero si algo positivo ten isto que polo menos se suspenderon as regras fiscais no ano 2020 e 2021 e iso, bueno, pois nos vai a facilitar tamén posteriores, a elaboración de posteriores figuras, digamos, orzamentarias, como poden ser no noso caso os suplementos. Ainda así, se cumple estabilidade, que o ano pasado non, e a regla de gasto. Insisto que, bueno, que ainda así, bueno, a prudencia, como se indica no informe de intervención, pois é un principio que se aplica municipalmente, pero que neste ano sí se fará un esforzo tamén en inversión ao largo do exercicio. E empezando polas inversións, verán vostedes que a proposta que se fai é de 1.019.000 euros en inversións, que supón preto dun 15% do orzamento. Nos poderá parecer pouco, obviamente, pero pensando e sabendo casi, bueno, vamos, que por lo menos a intención do goberno é de traelos ao pleno, por suposto, a propostas de suplemento, prácticamente co carácter de inversión. E algún defeito, pois, probablemente moi pronto. Eu lles anunciaba outro día que, bueno, algo que será relativamente pronto será, e o poño como exemplo, pois o centro de saúde daqui de Bergondo, unha vez que, bueno, que podemos ter pois un convenio co Sergas, pois é unha cuestión na que tamén debemos neste momento facer un esforzo de inversión por parte das administracións e neste caso tamén da administración municipal. Se propoñen, bueno, pois partidas xenéricas para pequenas obras de alumeado e de saneamiento, de mellora de camiños, e digo, bueno, partidas pequenas, pero que xa estamos en 100.000 euros como mínimo. Incluímos tamén o saneamiento en fiobre que vimos de falar, un pequeno proxecto tamén de mellora de rede de pluviais en Guísamo, o saneamento en Sampaio, que de feito xa o ano pasado iniciáramos, pero non tivemos a disponibilidade realmente ata agora, e agora xa no momento en que este orzamento entre en vigor, pois poderá licitarse. Se propón tamén xa unha partida que poderá parecer pequena, pero é un inicio creo que bastante importante, porque estamos falando de 100.000 euros para empezar coa mellora da rede de abastecemento do polígono, e digo que, bueno, que pode parecer pouco, sobre todo se pensamos en que isto estamos falando pouco máis cunha calle. É certo, a calle que a día de hoxe está dando máis problemas coas roturas da rede de abastecemento, que o resto de calles non están tendo todavía estes problemas. Aínda así, isto é unha estimación que logo se poderá extrapolar tamén para ter unha idea do que podería ser o resto tamén da renovación, digamos, en todo o polígono. A mellora da área recreativa en Lubre, que foi un proxecto tamén do POS, que xa veu a pleno e votado tamén por vostedes. Unha pequena partida de mellora de parques infantís, e digo moi pequena porque isto dará para, bueno, pues para amañalos e para adecuar, pois ao mellor 4 cousas moi pequenas. Realmente temos xa presentado un proxecto de mellora de parque infantil na Fragachán e en Guísamo, reacondicionando completamente os parques. Digo, temos presentado a unha subvención da Xunta. Aínda así, a nosa intención é tamén de traelo tamén nun suplemento e poder ir xa executando, así como outros parques que tamén están xa tamén facéndose unha inversión pois xa un pouco máis a fondo. É certo que moitos deles teñen moitísimos anos e bueno, pois foron sendo de moito uso e se foron adaptando durante todo este tempo, pero creo que algún xa é hora de que necesite un cambio, bueno, incluso de aspecto, e adaptalo un pouco máis xa aos tempos actuais.
Unha proposta tamén que nos levan solicitando hai tempo dende o colexio e é unha reparación tamén, pero que é unha inversión realmente, e ven aí os importes 20.000 euros para o canalón do pabellón. Unha proposta tamén de mellora de camiños. Este é un camiño que vimos tamén de presentar a solicitude polo plan Agader, un camiño en Lubre, na zona, bueno, entre Armuño e Rúa da Lama, bueno, con todas as características que implican os camiños da Agader e que teñen que pasar por fincas que estén consideradas prioritariamente agrícolas e demais. Unha partida tamén para a renovación de marquesiñas. O proxecto principal do POS, e digo o principal porque despois o complementario pois tamén será, como ven sendo habitual, o xeto de suplemento de crédito. Así como tamén, bueno, pois adquisición de máis equipos informáticos. A día de hoxe pois é un tema recurrente tamén, e unha pequena partida tamén para empezar con un pequeno rocódromo no pabellón tamén do CPI Cruz do Sar, bueno, da Senra. E tamén máis inversión en escolas unitarias. Ven vostedes aí, eso se refire a un paso tamén, que ao final estamos falando de moitos cartos, pero bueno, na escola unitaria de Guísamo, na escola infantil de Guísamo, en donde se tivo que adecuar e pechar o patio posterior para diferenciar o patio dos nenos do primeiro ciclo, da escola de 0 a 3 e da escola de 3 a 6, para poder cumplir cos protocolos de seguridade entre os dous ciclos. E agora, bueno, pois temos que seguir facendo tamén obras por aí e melloras en inversión. Isto nos leva tamén a que hai outra inversión, digamos, pero a través de subvención nominativa. Obvia decir que xa o ano pasado tanto o CRA como o CPI Cruz do Sar e incluso a AMPA non xustificaron as subvencións tal e como estaban establecidas no seu inicio. Tivemos que facer unha adenda aos convenios para que se poideran xustificar as subvencións con gastos, o que chamamos con gastos COVID, igual que nos pasou a nós tamén en algunha outra subvención municipal. E bueno, pois a subvención habitualmente tanto do Colexio Rural Agrupado, que tamén subvenciona as saídas dos nenos, como do CPI, que subvenciona tamén a tradicional pois excursión de fin de curso dos alumnos de cuarto da ESO e todas as saídas que teñen durante todo o exercicio. Pois o ano pasado non se levou a cabo e este ano pois obviamente tampouco se vai a levar a cabo. Polo tanto, decidimos reconducila a necesidades realmente importantes do colexio e aumentalo, bueno, no CRA simplemente variando unha parte de gasto corriente e outra parte de inversión, que foi tamén a proposta que nos fixeron, e no CPI Cruz do Sar para o cambio de ventanas, a adaptación das ventanas e dos baños. As ventanas que bueno, que a día de hoxe un tema importante, además, coa ventilación obligatoria e necesaria pois que temos que ter en todos os espacios e máis tamén nos educativos. E por continuar, neste caso, co tema das subvencións a entidades, e a pesar de que, efectivamente, e iso tamén se di no informe de intervención, que non deberíamos intentar fuxir na maioría na medida das posibilidades das subvencións nominativas, ven vostedes que están perfectamente xustificadas as subvencións nominativas que se inclúen, e son para estas entidades e logo as entidades de carácter social coas que traballa, sobre todo coas que se traballa dende os servicios sociais, incluindo este ano pois 3 entidades novas cos que tamén se está tendo moi boa colaboración: a Asociación Nacional de Presencia Gitana, a Fundación Mujeres e a Asociación Mirabal. Tamén verán vostedes un incremento na partida subvencionada á Asociación de Empresarios
Bergondo. Neste caso non é unha subvención para as súas actividades como ven sendo habitualmente, esa cantidade se sigue conservando no mesmo e ademais así se vai a especificar no convenio, e 5.500 euros, e se despois vemos que ademais é un tema que ten repercusión e que dá tamén, que é unha forma máis de axudar, se van a dedicar a facer bonos con campañas municipais en donde a Asociación de Empresarios vai a ser o mediador, porque é moito máis áxil que sexan eles os pagadores neste caso, que, xa sabemos que as administracións neste sentido tardamos un pouco máis, estamos falando, a mellor de vales de 20, de 50, de 100 euros, de feito, os primeiros acaban non de darse todavía, pero xa se sabe quen van a ser os beneficiarios, que son os do concurso de Antroido. Este é un exemplo dunha campaña pequena, pero que a intención é que en calquer departamento municipal se poidan facer estas campañas, e nas que animamos ademais a que todos os comercios sitos en Bergondo poidan, comercios ou calquer tipo de actividade se poida beneficiar da mesma. E despois, por desglosar, por especificar algunha cuestión referida a algún outro tipo de gastos, obviamente incrementanse gastos de carácter social, aínda que non vexan vostedes incrementados algunhas das partidas. O maior gasto, de feito, pasa a ser xa o era un dos contratos máis importantes, que era o do servicio de axuda no fogar, en donde eu lles decía tamén en algún momento que era un dos motivos polos que queríamos esperar tamén a traer unha proposta de orzamento, unha vez que xa tiveramos máis que tiveramos basicamente axudicado e tendo xa os costes deste contrato. Se incrementa tamén as partidas adicadas á limpeza e, sobre todo, son polas desinfeccións e limpezas que temos tamén que facer nos colexios para cumplir cos protocolos. Igualmente, pensando xa en que seguramente no verán, ogallá me equivoque, pois que tamén se teña que reforzar, igual que o ano pasado, en base aos protocolos tamén a limpeza nas praias. Disminúe, en cambio, outro tipo de partidas en servicios sociais, xa que, por desgraza, non podemos levar a cabo programas de envellecemento activo e o programa Universo Diverso, en donde basicamente consistía en contacto físico, en presencia física e demais, en donde estamos de todas formas traballando, xa se ven traballando en fórmulas para poder facer temas virtuais, e o gallá, se no mes de outubro podemos retomar todo de forma ordinaria, pois así o faremos. Algo que pasa tamén nas partidas de cultura e deportes. Non deixaremos de executar rede cultural e de planificar actuacións culturais dun xeito seguro, porque ademais é algo que debe ser unha aposta tamén importante, pero, a nadie se lle escapa que hai moitas das actividades tanto do contrato que de feito rematou, o contrato de cultura e deportes, da actividade ordinaria deste Concello, que non se poden levar a cabo, e outras que se están levando a cabo con moita limitación, e tamén xa os propios usuarios non están tampouco cómodos nin se sinten partidarios de poder participar en elas agora mismo. Por lo tanto, as disminucións que facemos aí, entre outras cousas, claro, nos acaban indo para temas de educación. Mantemos as subvencións ás entidades culturais e deportivas, aínda que seguramente lles vai a costar xustificar porque non están facendo moita actividade, é normal, igual que nos pasa en outro tipo de cuestións, e sí que é certo que o que xa non poñemos neste orzamento son as das festas patronais. O gallá nos digan en algún momento que se poden facer, e entón seremos os primeiros en traer unha proposta ao pleno para facer un cambio e incorporar
incorporar as subvencións ás comisións de festas como ven sendo de forma tradicional, entre outras cosas porque tamén é un sector económico importante que ademais hai moita xente que depende diso. Se consigna tamén, se mantén as partidas para cursos de formación. Bueno, queremos que ahora mismo tamén lembrando que comentaba antes o voceiro do Partido Popular, pois un tema importante en donde ademais, xa digo, moito me temo que irá incrementando pois a situación de desemprego en moitos casos conforme vaya pasando o ano. E faremos tamén unha segunda campaña de promoción empresarial de Envergondo Mellor. Despois, se consignan, como sempre, partidas para redacción de proxectos. É o momento tamén de poder estar precisamente, xa que hai moita parte de gasto que non poderemos executar, redactar proxectos de mellora. E, o Gallá non sabemos todavía cales son as condicións e demais, pero o Gallá os concellos do noso tamaño nos poidamos tamén beneficiar dos fondos europeos, sexa a través de fórmula directa ou a través da comunidade autónoma, do que sexa. E temos por aí unha posibilidade realmente boa tamén de promocionar tamén, en todo caso, emprego como mellor se ten que facer, que facendo obra tamén. Planteamos tamén unha partida de 70.000 euros en axudas ao desenvolvemento empresarial. Tamén esperamos que saian estas agora mesmo tamén as bases e o Gallá sexan tamén máis sinxelas que noutras convocatorias, e que tamén os empresarios do noso concello, que viven no noso concello, empadronados no noso concello, que poidan facelo, beneficiarse tamén o antes posible. E despois, por suposto, se mantén calquer tipo de as partidas nas becas de transporte, nas becas ao estudio, nas axudas tamén para mercar libros de texto e demais, como non podía ser menos. En liñas xerais, esa é a proposta de orzamento que traemos, na que, insisto, estamos en 6.898.000 e estou convencida de que ao longo do ano, como ven sendo, ben porque incorporamos crédito porque se nos concede algunha subvención, ou ben porque traíamos suplementos de crédito para mellorar todavía moito máis o capítulo de inversión, sobre todo. Ten a palabra un tema tamén importante. Non recollemos unha partida de expropiacións que si viña o ano pasado, porque, directamente porque non daban xa os números, e por suposto contamos con que este ano si xa se poidan facer ou ben efectivas ou polo menos iniciadas, de tal forma que teñamos que consignar o crédito, e será tamén outra das cuestións que virá a suplemento pronto, pensando sobre todo no paseo fluvial do Río Maior. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Eu o primeiro que teño que decir é que eu pensaba que nos tempos en que estamos agora con esta pandemia, co que sempre fixemos durante a pandemia, que foi ser moi respetuosos ca decisión que tomou a alcaldía o ano pasado, sumándonos sempre ás propostas que nos fixo. Entendíamos que había que apoiar todo o que vostede facía. Sorprendíme moito porque este ano nin siquiera para tratar un tema do presupuesto, o borrador, no que vostede xa estuvo traballando bastantes meses, porque, como ben di, retrasouse a entrega deste presupuesto porque, debido ao contrato de asuntos sociais, que veu tarde, tamén se licitou tarde, ou hai certas cousas contractuales,
eu pensaba que nos iba a chamar a todos os da oposición para que, entre todos, xa que estamos en pandemia, fixéramos un presupuesto. Pero, como todos os anos, seguimos con presupuestos centrados no continuismo. Aplica o rodillo, nos conta aquí un montón de cousas e nos di cal é a súa proposta, pero nunca fala con nadie da oposición, neste caso do Partido Popular, para intentar facer achegas. Vostede pretende que unha vez que presente a proposta de alcaldía fagamos achegas e encima lle digamos de onde quitar. Eu creía que este ano de pandemia, entre todos íbamos a loitar, porque todos e todas representamos tamén unha parte da veciñanza, pois as ideas ou as postas en común para mellorar o que é o noso posible graniño de area para sacar adiante este concello neste momento tan triste. E digo que son continuistas porque usted o primeiro que xa nos di que temos un 14,8% de inversión, do cal máis da mitad son subvencións. Máis da mitad. Nos volvo a decir que está a facer moitas cousas, está intentando velar, pero, sin embargo, non fala con nadie. Vostede nos presenta a proposta da alcaldía o día 25, se non creo recordar, e hoxe xa se aproba. Bueno, se vostede cree que en tempos de pandemia non é bo falar, parece que ten medo a falar entre todos. Parece que lle dá medo que por un ano, onde todos tíamos que estar unidos e sacar este presupuesto por consenso, pois non se faga. Parece que quere que lle fagamos achegas e digamos onde quitar cando non temos secretario, nin interventor, nin un tesouro que nos poida decir como facelo, ni siquiera as súas ideas, para intentar encaixar aquelas propostas que poidamos ter. Incluso as propostas que non encaixen no presupuesto, nese posible borrador, se poden encaixar en suplementos de crédito, pero vostede non fala con nadie da oposición, neste caso do Partido Popular. Non sei se é por medo, se é porque que máis lle dá, sigue pa diante, pero nós, por exemplo, votamos de menos incluir unha proposta, como xa me dixemos na comisión informativa, pois, por exemplo, por que non pelear por un centro de día? Como mellor non hai que reflexar nun presupuesto, pero sí ter unhas ideas claras, como está facendo Betanzos, por exemplo. Por que non cubrir outra pista máis, temos só dúas, das deportivas? Podía ser a de San Fiz, podía ser outra, a que sea. Por que non regularizar os cementerios? Levamos desde que se fixeron sin adaptalos á lei. Creo que esa sería ben adaptalos dunha vez cando temos o 20% da población de Bergondo envellecida. E tarde ou temprano todos vamos a pasar polo mesmo sitio. E creo que era bo telos regularizados, se non é dentro e fora. Habemos de pasar todos, non se preocupe. Pero sí que debíamos de telos regularizados. É unha bella demanda do Partido Popular desde sempre. E non é, creo que non é tan difícil. Mais, cando en algúns sitios como Lubre e Bergondo apareceu documentación onde parte do cementerio xa se pode demostrar que é municipal. Tamén votamos de menos que non só se faga un anaco da rede de traída de abastecemento de auga. O polígono de Bergondo necesita xa que se repare o abastecemento de auga. Depende máis de 295 empresas. E creo que era momento de facer o estudio completo, e igual que vostede busca subvencións, ou se conseguimos subvencións para o meado, o saneamento, isto tamén é importante. O da a separación de fecales e pluviais. Estamos co COVID. Estou seguro que non se presentou nada a ningún organismo para ver como atallar isto. Eso sí, hoxe salía un informe de Augas de Galicia e máis de Malsa de Augas da Coruña, en onde di que nas augas se está detectando un crecemento alto de residuos de COVID. Se nós ciscamos donde traballan máis de 5.000 habitantes basura ao río, que máis dá? O mesmo pasa cas carreteras de Guinlle en Lubre e a de Callou, que recollen moitísima auga do polígono de Piadela e do de Bergondo, que cando chove desborda. A de Lubre se aprobou incluso nunha moción, tampouco o leva. E todos os invernos, cada vez que chove, desbordan. En Callou pasa igual. E así podíamos seguir con un montón de propostas que vostede non quere escoitar. Porque para escoitar temos que sentar a debatir nunha mesa antes de presentar a proposta da alcaldía. Igualmente, as partidas do Festival Folk,
da festa de maiores, do Antroido, da festa de empanada de Ouces ou da festa de Santa Marta, non sabemos a que sitios vai a dedicadas. Non nos di exactamente estas festas que están cuantificadas en cartos aproximadamente todos os anos que fai o Concello, non nos di, pois exactamente estas partidas que fixemos aquí as vamos a levar a servicios sociais. Tampouco di que se quitan e se meten, partidas xenéricas. Non sei que mal fago, non sei, eu estou dicindo tonterías, pero bueno, como ollo risas por aí, pois nada. Por tanto, me sorprende moito que en tempo de pandemia vostede non sea capaz de sentarnos a todos e conseguir un consenso. Me sorprende moito que presuma dun presupuesto de 6.800.000 cando máis do 32% do presupuesto vai sen persoal con 6.691 veciños que non suben desde fai moito tempo, e me sorprende moito que a día de hoxe nos presente este documento, si lo quieres lo tomas e si no lo dejas. Creo que fomos bastante leales durante a pandemia, non criticando ninguna das actuacións, e sempre que nos chamou, foron moi poucas veces, pero a veces que nos chamou para pedir apoio, sempre vai ser en contra, porque solamente unha chamada e sentarnos teríamos o consenso de todos. O rodillo, bueno, pois é po que é. Ben, aquí non se trata de facer rodillos nin moito menos. Aquí o que se trata é de facer unha proposta e quen ten a obriga de facer unha proposta que despois pode ser aprobada, non aprobada, debatida ou demais por parte de todos, quen ten esa obriga é a alcaldía, que é quen fai a proposta de orzamento, neste caso asesorada obviamente pola intervención e pola secretaría no que tamén lle corresponde. Bueno, sabe unha cousa, o Gallá fora un orzamento continuista. Este ano precisamente non é un orzamento continuista. Este ano, por todo o que expliquei, non é un orzamento. E digo o Gallá porque eso permitiría que o Festival Fox se poidera seguir facendo, permitiría que poidéramos facer a Festa dos Maiores, que poidéramos facer pois a Romería Santa Marta, por citar cuestións que vostede acaba de decir. E eso non se vai a facer e non se consignan tampouco as partidas para elo. E di vostede, e a onde va eso? Pois a todo isto que lle acabo de decir, porque isto non é quito de aquí e justo isto que quito de aquí lo pongo allí. Non, isto vai en todo o que expliquei antes, non é unha cuestión de que justo quito isto e quito lo outro. Non, porque non funciona así, non funciona así a concepción do orzamento, non é por nada, non é así. En todo o demais, pois mire, pode ser pois nos 300.000 euros que van pois a área de Lubre, porque en parte están financiados con fondos municipais, non solamente co POS, ou en parte irán incluso a mellora de camiños, e en outra parte pois tamén van, o que lle acabo de decir, a unha subvención para que se cambien as ventanas no colexio, porque non o fai a Consellería de Educación. Ademais, quen ten a obriga de facer as inversións nos centros educativos. Nos facemos mantemento. Pero, bueno, obviemos eso. Dixen antes que agora toca arrimar o hombro por parte de todas as administracións. Polo tanto, non lle podo decir exactamente a onde van esas partidas porque están espalladas precisamente por toda a proposta que se fai. Non lle teño medo ao PP, señor concelleiro, nin creo que ninguén do noso grupo de goberno lle teña para nada medo ao PP, faltaría máis. Outras propostas de inversión, algunhas das que vostedes dixeron aquí, pois sí, é que poderían perfectamente encaixar, e algunhas a través de suplementos de crédito. Di vostede, por exemplo, cubrir algunha pista máis. Outro día a súa compañeira comentaba de Cortiñán. Dixen, bueno, esa é unha proposta de vello que xa intentamos sondear antes de poñernos a facer un proxecto e onde nos encontramos co problema de patrimonio. Non o desbotamos todavía por estar precisamente afecto a un ben patrimonial e non se nos permitía. Digo que non o desbotamos porque, bueno, seguimos todavía coa teima de poder intentar, se non lles gusta mellor un diseño, poder intentar noutro. Pero de primeiras foi un no.
e iso é importante. En Bixoi temos un problema tamén con líneas de alta tensión, igual que temos un problema de líneas de alta tensión na Fragachán e un tema urbanístico, é dicir, que temos estudiado en varios sitios cubrir pistas polideportivas, tamén é certo que non as temos por que cubrir todas, que a fin de contas estar ao aire tamén está bastante ben, pero bueno, somos da idea tamén de poder continuar e non o desbotamos, pero algunhas teñen problemáticas ou ben urbanísticas ou ben técnicas para poder facelo. Non lle digo que non teñamos que regularizar o tema dos cementerios, pero, claro, tanto como unha cuestión de orzamento, será outra cuestión, pero non tanto de orzamento. E pide vostede unha maior inversión no polígono. Pois, mire, isto é un paso. Isto é un paso e estamos falando de 100.000 euros. Se nos poñemos a cambiar toda a rede de abastecemento do polígono de Bergondo e lle metemos como pouco xa 1 millón de euros, entonces, claro, non deixamos de facer absolutamente nada en inversión, polo menos no orzamento. Despois, noutras partidas, pero no orzamento, no resto do Concello. Bueno, pois, como comprenderá, este grupo de goberno non está disposto a que no resto do Concello non fagamos nada e de facelo todo no polígono. Como todo, terá que ir por fases e a poucos. Os residuos do COVID non teñen absolutamente nada que ver con un separativo de pluviais e de fecais e de como funcione. Vostede enlazou unha cousa con outra. Pois non ten nada que ver. O que indican os residuos do COVID é precisamente que hai COVID. Claro, o problema que hai no polígono é que en algún momento se pode ver a rede sobrepasada porque está incluindo a rede de saneamiento, a rede unitaria, que foi no seu día a rede e o proxecto aprobado tamén no seu momento. Ese unitario leva tanto a rede de tanto a auga pluvial como as augas fecais. Pero as augas fecais que van a vir con residuos de COVID van a ir sí ou sí, sexa nun unitario ou sexa nunha rede fecales. O único que faremos é, se conseguiramos facer ese desdobramento, mellor aliviar a carga da depuradora, tal e como facemos no resto do polígono, no resto do Concello, co resto e que nos costa bastante, por certo, quitarlle a auga pluvial na rede de saneamiento. Os gastos de persoal, mire, son os que son. Os gastos de persoal, efectivamente, ocupan unha cantidade importante e pois é o persoal que hai neste Concello. Un Concello que, por certo, non está tremendamente dimensionado en canto a persoal. De feito, consideramos que incluso o problema é que non se nos permita todavía a través de taxa de reposición e demais de poder facer máis contratacións en personal, pero hai departamentos en donde sí que se ve a necesidade de que poida haber máis persoal, pero a día de hoxe non estamos nesa opción. E despois, claro, este é un tema menor ou maior, e digo menor en canto que poida pasar de vez en cando, e, maior, pois porque, claro, cando pasa é un tema importante. Pero, mire, en Callou xa se levaba anos en que non se desbordaba o río. E este ano se desbordou en riba da carretera 2 horas, non foi máis. Porque quen foi antes, o río estaba perfectamente, quen foi despois tamén, e solamente se un foi ás 6 da tarde, como lle pasou ao Concelleiro de Infraestructuras e me pasou a min, vimos efectivamente a auga por riba do río, porque quen foi ás 9 da noite xa non viu a auga por riba da carretera. É dicir, foi e ás 4 da tarde tampouco. O digo porque esta foi unha situación moi excepcional en toda Galicia. Os problemas en Callou xa non son os que viñan sendo de xeito habitual. E os do Río Maior entendemos que se van a solucionar precisamente co proxecto que podemos levar a cabo. Mire,
eu insisto, por escoitarlles a vostedes non hai ningún problema, e creo que ademais algunhas das propostas que vostedes fan son razonables. Non me parece razonable intentar meter os problemas todos do polígono nun orzamento, nun único orzamento municipal, porque non é viable, porque entonces si lle pregunto, moi ben, pues si ponemos 1,5 millón para esto, ¿de dónde quitamos todo lo demás? Entonces sí que yo preguntaría eu, porque igual que vostede trae propostas de incremento, supoño que tamén sempre se traen propostas de detracción en algunha ou de minoración en algunha das partidas. E por eso sí digo que, bueno, pues que o que se fai é a labor que se ten que facer por parte do goberno, que é intentar, ou por lo menos traer unha proposta na que non se leva traballando meses e meses no orzamento. Eu o que lle dixen foi que un dos motivos, había varios, había o tema tamén de saber a situación de como iba a quedar o tema, en que momento íbamos a estar co tema COVID. O sea, o servicio de axuda no fogar non era únicamente a única razón. Pero bueno, tampouco hai tantos concellos e nos daría igual en todo caso que tuveran aprobado ou non o orzamento para este exercicio. Nós xa dixemos que se traería o antes posible a principios de ano en canto si tiveran datos máis reais. Fíxese vostede que incluso este ano a proposta de aprobación do POS, cando normalmente se ven aprobando xusto antes do Nadal, o 17 de decembro, este ano se retrasou, pero se retrasou esa proposta por parte de outras entidades, igual que se retrasaron outras máis. Entonces, xa digo, nos estamos adaptando a unha situación complicada e distinta. Solo unha percepción. Por varias cuestións. Vostede di que vai ter que invertir un montón de diñeiro e cambiar as ventanas no centro, na escola. Non lle dixen ese, o que lle dixen foi que estamos facendo unha transferencia que además ben documentada, son 32.400 euros que se propoñen como unha subvención de inversión no centro. O centro me parece que é municipal. Non, o centro, a ver, a obriga que ten este concello no centro é de mantemento, e precisamente nós non podemos facer inversións nun centro que ademais cuxas competencias son da Consellería de Educación, e como non podemos facer ese tipo de renovacións, nós podemos manter os elementos, digamos, prácticamente ata o fin da súa vida útil, pero non podemos facer ese tipo de inversións. Polo tanto, entendo que esta partida non vai subvencionada. Sí, por nós ao colexio. E por que non se lle pediu, porque isto en teoría cambiar ventanas pode ser mantemento. Cambiar unha ventana pode ser mantemento dunha por outra. Non é. Cando neste caso, como vostede di, que é unha mellora, por que non se lle pide a Consellería que participe? Xa fixeron, señor concelleiro, con isto levan anos intentando. No, pero vou preguntar, porque son cosas que me sorprende, porque o outro día, cando falamos do centro daqui de saúde, que xa chegaron a un acordo, pasa algo parecido, é un centro municipal, e pasa algo parecido ao colexio. Mire, é un centro donde a titularidade é municipal, a competencia en temas de saúde pode estar casi igual co outro, non? Non é exactamente igual, pero se a día de hoxe efectivamente nos propoñen un convenio dende a Consellería de Educación, a pesares de non ter esas obrigas, probablemente o acabaríamos facendo, é dicir, estaríamos financiando que é o que estamos facendo agora. Bueno, pues non se preocupe que vou preguntar, porque non tiña esa percepción. Con respecto ao abastecemento de auga no Priego de Bergondo, vostede agora vai gastar 100.000, e me di que se hai que gastar 1 millón, que de onde sacamos? Mire, cambiamos non sei cantos centos de báculos ou miles que costaron 1 millón de euros, e non lle quitamos ao presupuesto todo. Por eso lle digo que a veces non quere escoitar cando lle falo. No, pero entonces é o que lle estaba dicindo, é que é referido ao orzamento. E aquí o que traemos é unha proposta de orzamento. É dicir, este concello non vai a deixar de concurrir, e o adiantei antes, de concurrir a diferentes actuacións e fondos que poidan sair. E cando tivemos a oportunidade de poder concurrir a subvención do IDAE, porque se nos permitía a concellos do noso tamaño, o fixemos. E era precisamente para aforros enerxéticos, non era precisamente para poder facer cambios en infraestructuras. E é máis,
o Gallame engaña, non, porque non é cuestión de eso. A percepción que temos do que vai vir en fondos europeos non é tampouco así directamente para cambios en infraestructura, si é para temas de melloras medioambientais, entón depende de como se enfoquen os proxectos. Eu non lle digo que a través de unha subvención este Concello non vai a intentar, por suposto, facer todas as melloras que considere, pero a día de hoxe vostede ten aquí un documento que nos poñemos sobre da mesa, nada máis. É dicir, e o que estamos hoxe tratando é non é un punto de solicitar subvención ou tal, que eso tamén ven a pleno, e o saben vostedes que veu a pleno no seu momento no IDAE, e se hai esa, e no momento en que poidamos concurrir a outro tipo de actuacións de xeito similar, chamémoslle, fondos que había tamén no seu día, o fondo estatal, etc., tamén terá que vir a pleno cales son as actuacións que se van a propoñer deste Concello. Pero hoxe o que traemos é unha proposta de orzamento. Pero fíjese, vostede cando non quere entender, non quere entender. E cando vostede, o mismo que vostede, que cando non quere entender, non quere entender. Somos chemedo atravesados, por desgracia que temos. Fíjese, eu que lle dixe nada máis empezar é que me sorprende moito que antes de elaborar o presupuesto e presentar a memoria de alcaldía non nos sentáramos todos. Vostede sigue R que este é o que ten que facer. Perfecto, pero daquela, para que quere que lle faga achegas? Para que? Si total, sempre me busca excusas. Con este tema que estamos falando ahora de separativo fecales e pluviales, unha das grandes problemas que temos no Concello de Bergondo é o polígono de Bergondo, que cando chove, por desgracia, o 90% das veces, cando chove, porque recolle máis de 1 millón de metros cuadrados de superficie de auga, desborda a depuradora. E por desgracia, mezclase todo o que temos aí, fecales con pluviales, e vai ao río Maior. Por desgracia. Eu non lle digo que gaste 30 millóns de euros, o que lle digo é que hai certos proxectos que deberíamos de estar todos coaligados, máis nesta situación, cando van vir fondos europeos. E vostede mesma o dixo, hai unha das partidas de fondos europeos que se fala de temas medioambientais. Este entra de caixón. Sin embargo, vostede non quere falar con nadie, prefiere señor concelleiro, en serio, terminar, no, é que en serio, é que non fala con nadie excepto no pleno, é que me gustaría. Ao final non está vostede falando do orzamento, da proposta de orzamento, e vostede me está falando de solicitudes de outro tipo de proxectos. O orzamento municipal ven avalado por ideas que se teñen que ter antes, entre todos, se pode ser consignadas e acordadas. E de aí sacamos o presupuesto. E de aí buscamos as subvencións. Non quero entender, perfecto. Nos gustaría que antes de presentar unha proposta de alcaldía que xa está prácticamente cerrada, que vostede sempre nos di que quitamos e que poñemos. Coño, para eso nos sentamos antes, como fan en moitos concellos, en moitos, se prepara un borrador das intencións da alcaldía, se ve o que vai, e o que non se pode, se negocia para que vai suplemento de crédito. Non quero entender, perfecto. O sinto, eu máis non podo facer. E eu tampouco, señor concelleiro, cando vostedes tampouco queren entender, eu tampouco podo facer máis. Non sei, teño que preguntarlle aos meus compañeiros que están na oposición se efectivamente os chaman a todos a hora de facelo, a facer o orzamento tal e como vostede está indicando. Pero solamente un último apunte. Fíxese se é unha circunstancia extraordinaria o tema da auga, e non lle quito importancia, ollo. Pero sí que digo que é extraordinaria no polígono, que precisamente nesta última enchenta que tivemos, en donde sí se desbordou, por exemplo, en Callou, no polígono de Bergondo non pasou absolutamente nada. Disculpe, augas abaixo sí que pasou. No polígono de Bergondo, no, igual que no polígono de Piadela non se desbordou. Donde se desbordou foi augas abaixo. Unha circunstancia, por eso digo, se é unha situación extraordinaria a que temos no actual extraordinaria, en donde extraordinariamente, cando pasa eso, augas fecales e pluviales... Non lle quito importancia. Entonces... Non lle quito importancia. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, pois... Por unha parte vemoslle a esta proposta unha serie de tachas, por decirlle así, que non vou detallar porque xa son coñecedoras, son reiteradas, o que nos imposibilita darlle a nosa aprobación. Pero por outra parte tamén valoramos a inclusión de partidas para algunha
das propostas que lles achegamos como actuación de proxectada en Lubre ou a reedición das axudas a autónomos e a PEMES. E, sobre todo, valoramos tamén a inversión social, polo tanto, vámonos a decantar pola abstención. Inda que non ten que ver cos orzamentos, o que si lle solicitaríamos sería no que ten a ver co remanente, toda vez que ahora non lo facilitan, pois que se fa un esforzo por investir o máximo posible, que sempre pode ser unha axuda para a reactivación económica e dotarnos de máis e mellores servicios, evidentemente con sentido, non gastar por gastar, claro. Completamente de acordo, é dicir, o dixen antes, temos a sorte de que vamos a poder facer gracias a tamén, as reglas fiscais deste ano e a condición tamén de superávit que ten este Concello e de remanentes, é dicir, a situación financiera que ten este Concello, e a mellor forma de facer que a economía circule pois é precisamente facendo obra. Si somos as administracións públicas as que vamos a poder tirar un pouco do fío, pois o faremos. Eso sí, claro, non vamos a traer cantidades que logo non podamos, que sea imposible despois levar a cabo os procesos de contratación. O faremos con sentido e se non é nunha única proposta, pois ao mellor en dúas, en función tamén da urxencia e de como vayamos tendo propostas e demais, que, creo que nese sentido nunca se fará nada que non sexa necesario. En todo, ás veces pode ser antes ou despois, pero sempre vai a ser necesario. A urxencia, vai un pouco en función da disponibilidade que se poida ter. Ten a palabra o voceiro da Alternativa aos Veciños. Sí, só unha pequena matización ao voceiro do BNG con respecto ao proxecto de Lubre, que además xa o falamos no pleno anterior. A súa proposta en orixen se limitaba, se mal non recordo, a reforma dos vestiarios. A proposta, como ben saben todos vostedes, pois é moito máis global, non? Polo demais, tamén totalmente de acordo, e niso quería centrar eu tamén a miña intervención, todo o demais xa se falou con detalle, con respecto aos remanente de crédito e a fórmula que debemos empregar cando sexa posible, que son fundamentalmente os suplementos de crédito, non? Toda vez que aqueles negros nubarróns que nos amenazaron fai meses, non hai tantos meses, pois parece que se disipan ou se disiparon, non? Polo demais, pois efectivamente hai moitas cousas que podemos traer en forma de suplemento de crédito, sobran as ideas e sobran as necesidades e, polo tanto, teremos que traballar nesa liña e complementar todo aquilo que vía orzamento non podemos traer, non? Tratarase, obviamente, de seguir alimentando o que eu chamo a caldeira das inversións, non? Con novos proxectos e ter en marcha sempre esas opcións que nos demandan os veciños e as veciñas. Nada máis. Favorable. De feito, nada, só unha cuestión que me acaba de lembrar. Vimos de falar no primeiro punto da orde do día do saneamiento en Tatín e ven vostedes que non se contempla todavía no orzamento, porque son 300 e pico mil euros. E xa lle digo que no primeiro borrador formou parte, claro, no momento en que hai que facer, quitar e poñer de outro lado, ese é un dos proxectos que está na caldeira, non, ese xa está fora da caldeira incluso, e que ten que vir xa a pleno para poder dotalo de crédito para iniciar a contratación tamén este ano, unha vez que xa, esperemos que pouco lle quede despois de que hoxe resolvemos o tema do recurso. E é un proxecto importante, estamos falando de 300.000 euros en saneamento nunha zona que tamén, está moi preto dunha depuradora, o que xa falamos no seu día cando aprobamos o orzamento. É dicir que hai, temas importantes que se traerán. Ben, polo tanto, votos a favor da proposta de orzamento.
Votos en contra? Abstencións? Enténdese aprobado o orzamento e, bueno, personalmente agradezo tamén a abstención do BNG nesta proposta e agardo tamén polo voto favorable do Partido Popular en suplementos futuros. Volvo a decir, cando queira que participemos, como se fai sempre, convídenos. Se non quere... Ben, enténdese aprobado a proposta de orzamento para o ano 2021. Levántase a sesión.